Esta é a primeira urxencia cos traballadores, as traballadoras, as familias de Alcoa. Esta é a primeira mensaxe que queremos mandar. 2. Segunda mensaxe, non imos parar ata que se levante o ERE de enriba da mesa. Tivemos dende Marea unha xuntanza esta semana da que saímos moi tarde, ás 9:30 da noite, do Ministerio de Industria. Temos o compromiso da Ministra de Industria e constame que hoxe do Goberno de España para crear a mesa tripartita na que ademais estean representados as alcaldías que tamén están afectadas polos despedimentos de Alcoa e, por tanto, non ten sentido que se tramite o expediente de regulación de empleo. Onte mesmo, como falamos cos comités de empresa, diriximos unha carta á propia Ministra de Traballo para pedirlle o levantamento inmediato do ERE. Insisto, non imos negociar nada, ningún despedimento, na mentras se este negociando o futuro de esta empresa. Cuarto lugar, dende logo, a empresa Alcoa ten recibido moitísimos cartos públicos e ten obrigas coa comarca da Coruña, coa cidade da Coruña e tamén con Avilés e coas comarcas afectadas por Avilés. Non imos a parar de loitar e, por suposto, mañán facemos un chamamento para todo o país, non só para a Coruña, para que nos mobilicemos na defensa dos sectores productivos que neste caso son estratégicos para a Coruña, para a súa comarca, pero insisto tamén para o conxunto de Galicia. Mañán tamén imos ter como mostra de solidaridade unha representación de compañeros e compañeras de Avilés que van a estar con nós nas rúas de Coruña pedindo algo claro: Alcoa non se pecha. Ten que quedar moi claro que desde Marea non imos aceptar a chantaxe de Alcoa. Abonda xa do tempo do pau da zanahoria onde se pedía por parte da empresa máis diñeiro, máis cartos para non pechar. Levan recibidos máis de 1.000 millóns de euros en subvencións públicas do Estado e do conxunto da Unión Europea. Quen amenaza con cerrar factorías terá que devolver todos os cartos. E estamos dispostos a levar á Unión Europea un cobro fraudulento de subvencións que non teñen servido, polo tanto, porque se recibiron por unha finalidade para o mantemento de postos de traballo, para a modernización de instalacións e, polo tanto, consideramos eso unha tomadura de pelo que agora se nos veña chantaxeando, poñendo os traballadores e traballadoras por diante na rúa para buscar un mellor acordo. Non. É necesario que esas subvencións sirvan para o mantemento dos postos de traballo e para a modernización das factorías. Ademais, é necesario tamén modificar a lei reguladora do sector eléctrico para acabar con todo un sistema no que un oligopolio de empresas están condicionando particularmente as empresas electrointensivas como o caso da Alcoa, pero tamén o conxunto de consumidores e consumidoras que dan lugar a que o recibo suba dun ano para outro 37% e iso tense que acabar dunha vez por todas e tense que producir xa. Por último, consideramos unha tomadura de pelo absoluta que hoxe coñezamos desde a bolsa de Wall Street que se produce na propia multinacional un reparto de dividendos de 200 millóns de euros que é superior àquelo que xustificou, ou se dice que xustificou, o peche das factorías de Coruña e de Avilés. Non imos consentir esta tomadura de pelo e estaremos hasta o final do lado dos traballadores e das traballadoras para que Alcoa sea ca súa actividade en Galicia no conxunto do Estado.